Bueno, pues vamos a proceder ao último pleno deste período legislativo. Trátase dunha convocatoria extraordinaria, según marca a legislación, con un punto único na orden do día, que a aprobación se procede das actas das seguintes sesións: extraordinaria do 13 de abril de 2023 e extraordinaria do 2 de maio de 2023. Non sei se interesa alguna observación que formular con estas actas, pois damos por rematada a sesión, non sin antes, bueno, pois, hoxe é día de... Bueno, a mí gustaría que consta en acta, non? Desde que se non di que volverá a controlar. Claro. Ah, bueno, claro. Hai que facer efectivamente. Bueno, fora de acta. Fora de acta. Fora de acta. Pois nada, hoxe é un día de despedidas. Despídensenos algúns concelleiros, outros renovaron, a quen felicito por a súa renovación no cargo de concejal, pero, como digo, hoxe é o día de despedidas. Despedimos a Salvador, a Marina e a Yolanda, que tamén dirixe o seu cargo de concelleira aquí no Concello. E, bueno, eu simplemente agradecervos os servicios prestados, agradecervos a colaboración. Para min, como alcalde, foi un placer tervos como concelleiros, a pesar das diferencias que podemos ter. Para min, pois, oye, eu sempre, pois, ese diálogo, esa colaboración, pois sempre a vin, non? E iso é motivo de agradecimiento. E polo demais, pois nada máis, desexarvos que vos vaya ben, que seguro que vai ser así. Gracias por o esforzo, por o traballo realizado todos estes anos. Algún como Salvador, máis de 40 anos de concejal, que se dice pronto. Marina, creo que desde o 2007 ou 11, 12 anos de concelleira, e Yolanda desde o 2015. Bueno, xa son anos tamén. Entonces, bueno, pues ahora toca descansar. Sabemos que vos temos aí ao lado, o sea que vos podemos... Eu quería tamén eso, despedirme de todos e, bueno, suerte e enhorabuena a todos os que siguen, bortos que nos vamos. E a ver se nos vemos por aí. Claro, que nos tomamos un café e ver que aí e xa está. Mereces un aplauso. Nada máis. Agora xa quedamos convocados pro sábado xa 1. O sábado. Ainda falta algúns por facer, por preparar os papeles. Bueno, vamos lá. Ata sábado. Venga, hasta logo. Venga, chao. Pero xa vos iba a pagar. Hasta logo. Sabe que xa iba a pagar. Basta. Que despois sacamos unha foto. Bueno, non, espera, vai. Vamos. Non teño que... Fotos acá aquí se queréis, pero... Sí, a foto. Que non se vais a la aquí, pero... Por subir.